Os vecinos da granxa protestaban esta mañá polas obras que a Xunta está executando nunha das rúas da contorna. Pediron fai un tempo que se tomara medidas para controlar o tráfico porque nese paso de peóns xa se teñen producido varios atropelos. Pero hoxe, cando comezaron as obras, atopáronse con que o que lles estaba cambiando eran as aceras por formigón. Unha Xunta, en lugar diso, o que fixo foi picar as aceras sin comunicarnos nada aos veciños e agora, en lugar de deixar baldosa, deixannos a cachos, cachos de baldosa e cachos de cemento. E o pouco que fixeron de acera está inclinada hacia os edificios para que nos meta as augas. Nese portal, como podedes ver ainda encima, deixan a metade da entrada do portal con baldosa e a outra metade queren deixar cemento á vista. Nas rampas que van por aí abaixo, que tiñan uns escalóns porque é moita pendiente, pois agora tamén queren deixar só cemento, cousa que colle verdín, polo cual aí a xente vai pegar uns patinazos que non vexas. E entón os veciños estamos a protestar porque nos queren deixar como se non pagásemos impostos, como se fósemos veciños de terceira, e deixan isto parcheado, e non pode ser. Por outra parte, a rúa quedou inclinada cara aos edificios nunha forte pendente, co cal están preocupados polas choivas, xa que poden infiltrar auga nos pilares das vivendas.